Hugo foi capaz de reaccionar con axilidade, sabendo da súa influencia sobre Sal e tendo ganado a Fran. Eu estarei vos moi agradecido. Baixou a man até o xeonllo de Sal nun momento en que Fran miraba para outro lado. Non se trata diso. Dubidaba Sal, distraído polos dedos de Hugo. De que se trata logo? Case susurraba Hugo. Sal estaba a piques de responder cando un leve movemento da cabeza de Fran fixo retirar a man de Hugo cun acto reflexo. Sal aínda contiña o respirar e miraba a Fran con ollos tenros para ocultar a case infidelidade. En realidade non facía falta. Fran pensaba no seu propio ascenso dentro da organización. Nin sequera reparara nas posibles escuras intencións de Hugo. Está claro que nós somos os que maior risco corremos, repetiu en alto Fran, coma seguindo un razoamento mental. Eu xa volo dixen, apurou a atar Hugo. É que a nós vainos coñecer de todas, e as tolas estas teñen a posibilidade de ir a onde queiran, seguía razoando. Exacto, e vós non, amarraba Hugo con doble nó. É moi perigoso, poñía pose de interesante Fran. Sal mirábao asombrado pola escenificación que estaba presenciando. El exaxerara o do perigo por ocultar a recuada, pero non acertaba a entender os motivos de Fran para intentar facerse o interesante. Chegou a pensar por un segundo que Hugo era o motivo. Desbotouno ao fixarse na mirada perdida. Coñecía aquela mirada perdida. Fran estaba regallando algo. Terás que relocalizarnos, púxose profesional. O máis probable é que queiran eliminar toda a organización. Unha vez acaben con elas virán por nós. Se non nos atopan, xa non poderán acceder a ninguén máis. Seremos o cortalumes, non sei se me entendes. Sal chegara a sentir certo arrepentimento polo seu número dramático, pero aguantaba con verdadeira dificultade a risa fronte ao que estaba escoitando. Si, esa é unha idea moi intelixente. Seguíalle o corrente un Hugo tamén sobrado de ansia por ser interesante. Creo que coñezo a alguén que nos pode axudar a conseguirvos un novo piso. Igual algo máis grande, quizáis un pouco máis céntrico. Hugo falaba máis como a un vendedor de mercadoría de segunda man en mal estado que o suposto líder da resistencia que aspiraba a ser. Pero a súa audiencia doulle igual, nin o percibiron. Pensaba en aquel amigo dun amigo de alguén que coñecía o seu pai para xestionarlle un novo piso aos seus amigos. Por suposto diríalles que o piso lle facilitara a organización gracias a que el o pedira, por suposto. O pai de Hugo non estivo pola labor de sumarlle máis favores á débeda que acumulara pola súa culpa. Foi un duro golpe, supúxolle un esforzo co que non contaba. Non tiña nin idea de como conseguirlles o piso que lles prometera, e menos aínda tiña intención de confesárllelo. Nico, tío, tes que saber dalgún, medio suplicaba. Joder, macho, méteste en cada unha, ría Nico. Si, paseime meténdolles medo, e despois non souben como baixarme do carro. E o Fran non creas que me deu marxe. Plantoume o da relocalización e quedei atrapado nas miñas propias fantasías, lamentaba Hugo. Pois dilles que non hai ningún, que afronten os problemas coma homes, que fuxira de cobardes, ou mellor, dilles que é máis seguro permanecer no mesmo sitio porque escoitaches que o goberno estaba vixiando moitas mudanzas e tal, suxeriu Nico. A Hugo pareciulle boa idea, pero o seu orgullo puidolle máis e dedicouse a buscar pisos ata que atopou un que cumpría cos requisitos de quizáis máis grande, quizáis máis céntrico. A diferencia de prezo era grande, pero considerouno un dato insignificante e, como tal, tivo moito cuidado de non mencionárdelo. Cando recibisen os primeiros recibos xa estarían instalados e afeitos as comodidades do seu novo fogar. O suministro eléctrico había ser mellor. Igual habería momentos de calefacción e quen sabe que máis melloras. Estaba seguro de que nin lle darían importancia ao prezo, nin lle mencionarían sequera. Gustoulles tanto que a Sal esvaeciuselle a dor pola traición e a Fran o medo a que os perseguise o goberno, cousa que relaxou a Hugo e lle permitiu seguir co seu plan que basicamente consistía en esperar con certo grao de alerta a que pasase algo. E sentiuse victorioso ao recibir a chamada de Cira comunicándolle que eu non aparecera pola chabola en toda a noite seguinte a do sinal de alerta. Anticipou a miña morte cando eu nin sequera chegara á alambrada da fronteira e pesoulle o volver a escoitar a Cira, esta vez camara nova de que eu seguía por alí. Que raro é isto,
Falaba só. O que? Preguntaba con paciencia Nico. A tonta esta di que Rita sigue aquí, e os de fora din que está fora. Trataba de encaixar as pezas un Hugo incapaz de razoar. Pois vai a fontes tes. Os de fora non coñecen a Rita, así que poden estar vendo a calquera. E Cira, porque lle prestes atención, diche o que faga falta, despreciaba Nico. É certo, non a coñecen, igual non saíu, tranquilizouse Hugo. Claro, non sabemos de ninguén que saíse da cidade, bromeou Nico. Exacto, como ia saír Rita se nós non nos enteramos? Embobábase ca súa propia grandeza Hugo. Por que sacou un garda amarelo? Dixéronche, non lembras? Metía cizaña Nico. Hugo non lle prestou atención. Se tiña razón e estaba fora, xenial. Se a razón a levaba Cira, non pasaba nada. Por que non lle dis a Cira que a mande ben lonxe? Preguntou Nico. A quen? Extrañouse Hugo.